30 segundos non parecen moito, pero sei que é suficiente para entrar roubar nun local. Así de rápidos foron os ladróns que accederon a dous bares, un en Vilagarcía e outro en Meis, nunha soa noite. Neste de Vilanoviña, famoso por ser en parada habitual da fortuna, os amigos do alleo entraron forzando esta porta. Asaltaron a rexistradora, onde había uns 300 euros, e a máquina come cartos. A verdad que foi algo moi limpio, tanto a máquina tragaperras foi un golpe solo, que non estaba moi destrozada, así que supoñemos, o que dixo a Garda Civil, que é algo moi concreto, que sabían o que facían, vamos. Das a circunstancia de que Casa Samuel está en reformas, o que obrigou a trasladalo ao bar ao local de enfronte, onde as medidas de seguridade son máis limitadas. Ten un sistema blindado, pero claro, ainda que vivimos xusto ao lado, estamos pendientes, foi algo, non fixeron ruido, era complicado, aparte esta parte de aquí está un pouco máis escondida da carretera. Na mesma noite, pero en Vilagarcía, entraron roubar nesta cafetería. Tanto os seus responsables como os de Casa Samuel teñeno claro. Estamos ante o mesmo grupo de ladróns. Sei que eran 3 e que ían nun Ford Focus vermello. Son lo mismo porque le dijeron al dueño del de Vilanoviña que había un Ford Focus rojo, que es el mismo que vio un vecino escapar de aquí cuando salían con el botín. Carlos lamenta os danos ocasionados coa cristaleira reventada e tamén coa máquina come cartos inservible. Entre unha cousa e outra, calcula que perdeu uns 2.500 euros. Di estar indignado, pero especialmente co trato que está a recibir por parte da Policía Nacional. Pienso que los ladrones estuvieron el día antes aquí, tengo las imágenes y coincide todo, la ropa y todo. Fui 3 veces a comisaría y en las 3 veces no me atendieron, dijeron que quería esperar de 3 a 4 horas, vengo hace 10 minutos de allí y me dijeron lo mismo, y si lo único, que pusieran una reclamación. E aproveita para reclamar un incremento da súa presenza na zona. Más de Policía Nacional, de Policía Local pasa muchas veces por aquí. A Subdelegación do Goberno en Pontevedra anunciou hai xa un par de semanas a súa intención de trasladar a Vilagarcía a axentes da Policía Nacional de outras comisarías, unha solución que os sindicatos tachan de parche ou deixar desatendidas outras zonas.